En tan só un mes, os veciños de Rianxo que impulsaron unha campaña para demandar a implantación do servizo de hospitalización a domicilio conseguiron recoller 2.300 sinaturas. Hoxe entregábanas no rexistro do Concello para facerllas chegar á Consellería de Sanidade, dando un paso máis cara a consecución de tan ansiado servizo. A idea é un pouco que vexan que os veciños queren a implantación do ADO, que é un servicio moi solicitado, que aparte de que xa se leva varios anos neste Concello intentando que vaya adiante, pois as firmas falan por si soas, hai veciños que teñen familiares en unha situación complicada que poderían ser atendidos na casa, outros simplemente firmaron por compromiso social, que creen que é un servicio que teríamos que ter como o resto dos concellos, e outra xente pois que no futuro pode necesitar deste servizo. Na súa reivindicación contan co apoio do Concello de Rianxo, que desenvolveu tamén diversas iniciativas para reclamar o servizo. O alcalde quixo agradecer o labor desenvolvido polo colectivo veciñal para conseguir que Rianxo e mesmo outros concellos limítrofes poidan contar cunha unidade de hospitalización a domicilio. O ADO é algo que se leva anos implantando, con estas sinaturas eu creo que reforza esa demanda, ese interese en cun servizo moi valorado, non me canso de repetir que é un servizo que se apreza por parte da veciñanza e por iso se quere que veña tamén para Rianxo. Vai abrir tamén, estou case seguro, que a posibilidade de que non só Rianxo se beneficie desta implantación, senón concellos limítrofes que tamén están nesa mesma situación, pasarían tamén a ter a posibilidade de seren atendidos desde, no caso da zona de Ribeira ou no caso da zona de Santiago, cada en súa zona sanitaria atendería a concellos que estábamos neste momento desatendidos porque quedábamos aí a medio camiño de ningures, non? O colectivo de afectados agarda que a Xunta cumpra co seu compromiso de incorporar Rianxo á estrategia ADO durante o primeiro trimestre de 2022, tal e como aprobou a pasada semana o Pleno do Parlamento Galego.